agora, pois o tema do Reino de Galicia era prácticamente tabú ou descoñecido. Era algo do que realmente non se sabía prácticamente nada. Nos, na historia que aprendimos e que durante moito tempo ensinamos tamén, porque era a que estaba en todos os programas escolares, e sigue estando, podemos falar disto despois, sigue estando, os programas son verdadeiramente moi rígidos, e ainda que a investigación e os coñecementos vayan cambiando, pois os programas escolares que están decididos non por historiadores sino por ministros, pois os programas escolares que teñen unha gran carga política pois se manteñen feis a si mesmos e non varían o ritmo que varía a investigación histórica. Por tanto, cando se di pois o Reino de Galicia é algo inexistente, hai Reino de Asturias, hai Reino de León, hai Reino de Castela, pero non hai realmente Reino de Galicia, máis que como algo meramente excepcional. Todos sabemos que houve un rei García, ese sí que se nos di que houve un rei García, é unha cosa veramente pasaxeira, sin maior trascendencia histórica, non a pudo ter, porque para empezar o rei García reinou moi pouco tempo, entón, pouco. Pero simplemente falando da plena Edade Media, todo o mundo recoñece, e se non ten máis que abrir os ollos e o ve, porque é algo notorio, que Galicia atravesou un momento dunha brillantez cultural excepcional mesmo, establecendo a comparación co contorno europeo. É dicir, o románico desenvolveuse, por exemplo, en Galicia a uns niveis de primeira categoría, e non só porque houvese un gran románico, sino porque hubo muitísimo románico, e que o estilo románico está desde a Catedral de Santiago ata as máis pequenas igrexas rurais, que a Catedral de Santiago no seu momento é o máis imponente edificio que existe en Europa Occidental. Só a superaba en tamaño e en grandiosidade Santa Sofía de Constantinopla, pero quitando o mundo bizantino, que é outro ambiente totalmente distinto, no noso contorno inmediato, que sería a cristiandade latina, ata que se construen as grandes catedrais góticas francesas, a Catedral de Santiago é o máis grande edificio, o máis imponente, o máis esvelto. Tampouco ten moita comparación esa literatura, temos que comparar coa literatura provenzal, por exemplo, ou en todo caso con unha literatura que se estaba elaborando por esas épocas en Al-Ándalus. Quérese decir que hai unha cara da moeda na que recoñecemos a brillantez cultural en todos os ordes da cultura que se cultivaba naquel momento, que está dando en Galicia. E nesa mesma cara da moeda hai que decir, naturalmente, que o idioma galego, naquel momento, tiña un desenvolvemento e unha normalidade absoluta. No mesmo tempo en que outros idiomas que logo van triunfar con gran forza, atravesaban momentos de gran penuria. E xa non penso naquel momento pois no propio castellano, que únicamente se podía falar en uns lugares moi restringidos, sino inclusive, por exemplo, en inglés, que era un idioma ameazado polo predominio do francés. Non ten explicación posible que o centro cultural, económico e social neses momentos en Europa Occidental se poda producir nun territorio que é marxinal políticamente de outro, e que resulta que a lingua e a cultura que triunfa é a lingua galega e a cultura galega, cando resulta que se nos di que Galicia é un territorio marxinal do reino asturiano ou do reino leonés. Eso non ten explicación. Hai que explicar que era o reino de Galicia e sobre todo que era o reino de Galicia na Edade Media, porque hai outra cousa que realmente se nos escapa tamén, e é que moitas veces surge a pregunta inmediatamente: pero que Galicia realmente foi reino algunha vez? E a resposta é: non só foi reino algunha vez, senón que no segmento cronolóxico hai que dicir o seguinte: primeiro, que foi reino ata hai relativamente pouco tempo, porque en realidad Galicia foi oficialmente denominada reino ata 1833. Claro, no ano 1833, María Cristina, o ministro María Cristina, Javier de Burgos, establece a división provincial de España e elimina os reinos, pero ata ese momento, seguindo as pautas do antigo régimen, pois a monarquía hispana organizábase en reinos. Reino de Navarra, Reino de Granada, Reino de Castela, Reino de Galicia. Ben, no outro extremo cronolóxico, haberá que decir que Galicia foi o primeiro reino de Europa Occidental, pois porque no ano 410 chegan aquí os suevos,
E os suevos, por un pacto que establecen con Roma, establecen aquí o seu territorio, asentan aquí, e eles van a recibir o goberno, por un pacto que se fai, un foedus, un pacto in habitandum, asentanse en Galicia, e Galicia pasa a depender políticamente deles cunha suxeición ao imperio. Teníamos en conta que no ano 410, cando aquí coñecemos o primeiro rei que hai en Galicia, pois nese momento o Imperio Romano sigue existindo, e o Imperio Romano queda ainda pois como 70 anos, 60 anos de vida, 60 anos de existencia. Durante eses 60 anos o Imperio Romano sigue existindo e ningún outro reino se formou en Europa Occidental como reino católico, porque unha vez que cheguen outras monarquías bárbaras, visigodos, francos, ostrogodos, etc., que van a ir asentando posteriormente, bastante despois dos suevos, van a ir asentando as súas monarquías, pois primeiro en Francia, no norte de Italia e tal, eses non van a ser católicos, serán cristianos pero arrianos. O primeiro reino que se fai católico é o reino suevo de Galicia. Se o reino de Galicia existe desde tan pronto e se mantén este reino ao longo de toda a Edade Media e desde o punto de vista meramente teórico vai a seguir existindo ata principios do século XIX, ata a reforma de Javier de Burgos de 1833, por que, sin embargo, desaparece da historiografía este reino? Bueno, a partir dos reis católicos sigue sendo reino, pero é un reino sin reis e sin capacidade política, vai sendo cada vez absorbido máis pola monarquía autoritaria. O reino medieval de Galicia non é a Galicia de hoxe. A comunidade autónoma actual é realmente unha parte, como moito a terceira parte do que era o reino medieval. Desde a época dos suevos ata o século XII, menos por caso, o reino de Galicia non está mal chamarlle a Galaecia, se desa maneira queremos entender o mellor, realmente formada polos romanos como provincia, e que despois aínda se estende, e que podemos dicir que abarcaba desde as proximidades de Santarém ou de Lisboa, excluídas, Santarém e Lisboa xa non eran Galaecia, nin reino de Galicia, desde aí, pois, ata o País Vasco. E dende Lisboa ata o País Vasco debemos trazar unha diagonal, e entón dentro deste reino medieval de Galicia non só está a Galicia de hoxe, sino que tamén estaba Asturias, León, incluída Cantabria, inicialmente o que logo va a ser o Condado de Castela, e estaba todo o norte, toda a gran parte de Portugal. Ben, hai que dicir que este é un espazo político, non é un espazo nacional nin cultural, é un espazo político. O norte da cidade do Porto, os portugueses do norte sí que eran galaicos, e a zona de Asturias e León sí que se consideraba tamén parte de Galicia culturalmente. O resto non. Que ocorre? Que políticamente sí o eran porque dependían do rei que gobernaba Galicia. E quen era o rei que gobernaba Galicia durante a Edade Media? Pois era o rei que residía na cidade de León. Cando os romanos forman a provincia que van a chamar Galicia, dentro desa provincia de Galicia van a establecer un campamento militar que era o campamento de León, Legio, onde estaba a Legión Sétima. Legio Sétima será a cidade de León. Por tanto, a cidade de León, desde o punto de vista da administración romana, estaba dentro dunha provincia que era a provincia de Galicia. Moi cerquiña de León estaba Astorga. Astorga era unha das capitais da Galicia. Dentro da Galicia había tres capitais: Braga, Lugo e Astorga. Esta materia científica está moi influída por criterios que son ideolóxicos e políticos. Non hai dúbida ninguna que a historia vai a cumplir o seu papel. E o papel que cumple a historia desde o principio, o papel que se lle asigna a historia, é un papel fortemente ideologizado para utilizarse como arma nunha batalla política. Quería presentar dous grandes bloques de presuizos. Uns, os que afectan a historia medieval en xeral. En segundo lugar, os que afectan a historia que se elaborou en España. E en terceiro lugar, os que afectan a historia que se preocupa de Galicia. Unha conformación absolutamente centralista do Estado español. Xa viña de antes, xa viñan dos Borbóns, os decretos de Nova Planta, pero o liberalismo o leva ao extremo. As provincias non teñen carga histórica ninguna, e además de eso se trata, de que non teñan carga histórica ninguna, que non se corresponden con ninguna entidade histórica, porque o que se procura é demostrar unha cousa: o Estado español correspóndese cunha única nación, que é a nación española, e créase en Europa o concepto de nación-estado, ou de Estado-nación.
Estado tense que corresponder con nación. O modelo británico, que é anterior, é distinto, non? O modelo británico non establece equiparación de Estado con nación. O Estado é o Reino Unido, pero no Reino Unido hai nacións distintas e non ten ningún problema en decirlo. A historia que se crea, que crea la fuente e que logo continúan outros moitos historiadores, Sánchez Albornoz ou Menéndez Pidal no século XX, ou todos os programas escolares ata hoxe, neso non cambiaron, os programas escolares non cambiaron neso, nos van a decir que os precedentes da nación española se atopan moi atrás, pero con toda claridade, nada de media. Nada de media estamos precedentes. E entón, todo o que camiñe cara a creación do Estado en que esculpina España no século XIX, todo o que camiñe cara aí é unha historia positiva. Parece que necesariamente ten que camiñar cara aí. Todos os reis e todos aqueles políticos que contribúen a eso son vos. E todos os que vayan no outro camiño son malos reis e malos gobernantes. Por eso os mellores reis que hai son os reis católicos. Claro. Por qué? Pois porque os reis católicos parece que poñen as bases do que se vai considerar que ten que ser o Estado español. O Estado español ten que ser un Estado unitario e ten que ser un Estado católico. En realidade non houve invasión árabe, que o que houve foi un fenómeno de entrada, no momento de crise da monarquía visigoda, que tamén era unha crise ideolóxica, unha crise religiosa, se produciu a entrada do Islam, como se estendeu por moitos lugares de África e por moitos lugares de Asia sin que le chegasen árabes. Houve despois chegadas de árabes en el tempo dos almorávides, en el tempo dos almohades, pero que inicialmente un fenómeno estrictamente religioso, ideolóxico e cultural. Pero, un accidente é unha invasión, pero esta invasión vai ser rexeitada nun proceso de 800 anos. Entón, figurémonos que a aberración, pensar que hai un proceso político e militar que dura 800 anos. Eso, vamos, hai algún historiador que di que é un fenómeno sorprendente. E é tan sorprendente, efectivamente, tan sorprendente, un historiador inglés, é un fenómeno sorprendente da reconquista española, e tan sorprendente que non hai parangón no mundo, non hai caso ningún no mundo de que un proceso con continuidade histórica e parece que con un programa elaborado que dura 800 anos e que resulte que os musulmáns que viviron en Granada 800 anos son sempre os estranxeiros desde o punto de vista da historia oficial, e en cambio os visigodos que estuveron 100 e pico, 200 anos, eses non, eses son a esencia de España. Se continúa en Asturias, entón temos que darlle carta de natureza a un reino de Asturias. Do reino de Asturias despois se crea un reino de León, e o reino de León encaixa directamente co reino de Castela, e de Castela ata España directamente. Claro, que pinta nesta secuencia o reino de Galicia? Non pinta nada. O reino de Galicia é un accidente moito máis grave que o de Portugal, porque o de Portugal, como está aí presente, non se pode un pechar os ollos e entón despachamos desa maneira. Bueno, Portugal é un accidente histórico, está aí, pero non debía estar. Pero que pasa se decimos, mire vostede, que esa secuencia que me está contando, de que dos visigodos se pase a Asturias, de Asturias a León e de León a Castela, ten un pequeno inconveniente esa secuencia, e é que aí, mentras tanto, hai un reino de Galicia que está aí metido, e no que además non hai reconquista, porque nós podemos constatar con toda certeza que as fronteiras do reino de Galicia no século VIII son as mesmas que no século IX, que no século X, e de aí en adiante. A realidade é que ese reino de Galicia existiu sempre. O que ocorre, pois que esta historia oficial, simplemente, ante unha incapacidade da propia historiografía galega, pois xa que a historiografía galega non é capaz de elaborar unha historia solvente do reino de Galicia, pois simplemente o reino de Galicia se esquece. Por exemplo, o reino suevo evidente que existiu. Temos, además, unha magnífica documentación, moito mellor que a do reino visigodo. Está comumente aceptado que as actuais nacionalidades europeas nacen na Edade Media. Nós non nos identificamos para nada co mundo romano. Nós, se hoxe mirásemos os nosos devanceiros dos castros, pois por eso que están aquí os castros en Galicia, pois ben, somos os galegos daquela época, pero en realidade nós non temos nada que ver cos habitantes dos castros. En fin, non sei se é moi radical decir que non temos nada que ver, tampouco quero decir que non temos nada que ver, pero en fin, que se nós imos a Edade Media, as cantigas, por exemplo,
Con aquilo sí que nos identificamos, para empezar porque entendemos o idioma. Ou se lemos un documento medieval, un documento notarial do século XIII, escrito en galego do século XIV, aquel galego entendemos, e máis nos parece un galego da aldea. No século XIX, La Fuente repite xa o concepto do Reino de León. Aí sí, a mediados do XIX fala do Reino de León. En notas a pé de páxina, porque hai unha certa honestidade científica, a notas a pé de páxina, La Fuente nos di, en realidade, os documentos da época, a isto que nos chamamos Reino de León, chaman de Galicia. E 100 anos despois, Sánchez Albornoz, Don Claudio, que era o capo da historia medieval realmente, o auténtico capo dos historiadores, pois Don Claudio di nos estudios, por exemplo, sobre Galicia na temprana Edade Media, tamén Reino de León, Reino de Asturias, Reino de León, e en nota a pé de páxina nos di, hai que ter en conta, en realidade, que as fontes no seu tempo, a isto que nos chamamos Reino de Asturias e Reino de León, chaman de Galicia, textualmente nas súas publicacións. En cambio, hai unha traducción dunha fonte árabe, dun cronista árabe do século X, que traduce a obra e continuamente repite León, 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 León. E tes que ir ao índice toponímico, cando buscas León, ves que León, en realidade, en árabe se decía León, León, en árabe. E que donde él traduce León, nos di que o nome era Jaliquia. O di no índice toponímico. Se non te vas a ver o índice toponímico, che pasa desapercibido. E entón nos di, chamamos os documentos, a documentación árabe, a ese territorio chamale Jaliquia, pero nos o traducimos por Reino de León. A traducción é magnífica, é unha traducción literal, prácticamente. E desta maneira é pois como chegamos á actualidade en que o Reino de Galicia, con ser existente desde o punto de vista historiográfico, pois pode pasar perfectamente desapercibido. E nada máis, e moitas gracias.